Para a Xunta, a prioridade é Galicia. Para vostedes, para o nacionalismo, a prioridade é o nacionalismo. Prioridade número 1 de vostedes, que é o que teñen que saber os galegos, independencia. Segunda prioridade, monolingüismo / imposición lingüística. Terceira prioridade, que resume as outras dúas, é todo o que vostedes fan, lavar cerebros a través da ideoloxía. Négome a que sexa ideoloxía antes que os recursos para Galicia. Así se retratan vostedes, que non veñan industrias, que non veñan turistas, que non veña nada. Négome tamén a que a ideoloxía este por enriba da democracia e así lles luce a vostedes o pelo. Viva Putin, viva Rusia, viva Venezuela de Maduro. Eu négome a todo iso. E négome tamén a que a ideoloxía este antes que o financiamento. E vostedes están dispostos a aplaudir un concerto, un cuponazo que vai en contra dos intereses de Galicia. E isto hai que sabelo tamén. As non están no programa electoral, se non ocultamos nada, é o programa electoral co que nos presentamos ás eleccións, o programa electoral que serviu para que os galegos novamente nos deran a súa confianza. Mire, son que Galicia sexe unha Galicia de todos, non só dos que pensan como vostede, que Galicia medre todos os días en oportunidades e con elas medren as oportunidades dos galegos, unha Galicia aberta a España e ao mundo, non pechada, enfurruñada en si mesmo, como a queren vostedes. En definitiva, unha Galicia que funciona.